Zorvec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, loxística e transporte porta a porta, con dispoñibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Vén formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un producto Syngenta. Máis información na nosa web. A imaxe dun astronauta adiántanos que estamos a piques de dar un gran salto fronte ao mildio. Trátase de Orondis Ultra, o novo produto funxicida de Syngenta. Como novedad, la gran eficacia que tiene el producto y en condiciones de mildio como ocurren aquí en Galicia, pues esa amplitud entre aplicación y aplicación que nos puede dar con las eficacias tan buenas que tiene. Y luego después es muy bueno en cuanto a la fauna auxiliar, no afecta absolutamente para nada a los insectos beneficiosos, que eso hoy en día también hay que tenerlo muy en cuenta. Orondis Ultra é o resultado de anos de traballo. Está formado por dúas materias activas diferentes, o que axuda a que as plantas non desenvolvan resistencia a este funxicida, garantindo a súa eficacia. En Syngenta, a la hora de lanzar un producto a la calle, viene detrás una serie de ensayos, de investigación, de desarrollo de varios años y pues en este caso estamos hablando de Orondis. En la zona venimos trabajando con él desde hace 4 o 5 años en ensayos de microparcelas. Se hacen ensayos a diferentes dosis y luego se mira la eficacia tanto en hoja como en racimo del producto y para ver el control. Está formado por dos materias activas, uno es OXTP, es una nueva familia química totalmente nueva, y la otra familia química, el otro producto, el otro componente de Orondis Ultra es la mandipropamida. Es decir, estamos uniendo dos materias activas muy potentes, una familia química totalmente nueva, como es el OXTP, y la mandipropamida, que ya está en el mercado, que es también un desarrollo de Syngenta. La unión de las dos materias activas nos da un control mucho mayor para el mildio en la viña. Dende Syngenta recomendan aplicalo nos momentos de maior vulnerabilidade do viñedo ante o mildio, antes e despois de que se produza a floración. Siempre los fungicidas tenemos que ir de una forma preventiva. Tiene un pequeño efecto curativo, pero principalmente es preventivo. Es el momento de hacer la aplicación, pues, de forma preventiva. Repito, tiene un efecto curativo, pero siempre en las enfermedades fúngicas y en este caso, y en Galicia el mildio, que es muy potente, siempre se nos da, todos los años se nos da, hay condiciones para ello, tenemos que ir siempre por delante de la enfermedad. Ir por diante da enfermidade é algo máis sinxelo se contamos con un dos produtos máis eficaces do mercado, que permite alongar os prazos de aplicación. La gran novedad es la eficacia. Lo bueno que tiene este producto, que tiene una persistencia dentro de la planta y tiene un efecto de control de enfermedad muy prolongado. De hecho, aquí en condiciones duras las aplicaciones se suelen hacer cada 4 o 5 días, si hay mucha presión, hasta casi al día siguiente. Es una exageración lo que estoy diciendo, pero para que me entiendan lo que quiero decirte. Con este producto lo que hemos visto es que ese intervalo de aplicación es capaz de ampliarlo mucho más con muy buena eficacia. Si un fungicida normal, en condiciones complicadas como en Galicia, hacemos una aplicación y a la semana tenemos que entrar otra vez porque la persistencia de estos productos no son tan buenas o tan amplias, con Orondis lo que sabemos y conocemos es que yo puedo hacer una aplicación y el intervalo entre aplicación y aplicación se puede alargar más. Y eso es una gran ventaja. O sea, técnicamente es muy potente, es el fungicida más potente. Que Orondis Ultra pode protexer a planta entre 15 e 20 días despois da súa aplicación en función das condicións climatolóxicas. É ademais un funxicida sistémico, polo que protexerá tamén os novos brotes. Es un fungicida sistémico, no tendría ningún sentido si no fuera un fungicida sistémico. Piensa que el desarrollo de la viña es muy potente y más aquí con la climatología que hay de humedades y temperaturas, el crecimiento son muy rápidos. Entonces, si no llegáramos a proteger esas zonas nuevas de crecimiento, pues no sería un fungicida tan potente como es. Es muy sistémico. Normalmente, en los plazos que nos aguanta son, estamos hablando de 21 días, depende de condiciones climatológicas. Si las condiciones son de desarrollo de la enfermedad, es decir, temperaturas más o menos suaves con humedades, en lugar de 21 días podríamos estar hablando de 15, 18 días, depende un poco de las condiciones climatológicas. En caso de chuvia, dende Syngenta explican que a súa eficacia non diminúe. Precisa tan só dun prazo aproximado de 4 horas dende a súa aplicación para garantir a protección da planta. Galicia, que pues está lloviendo día sí y día también, hora sí y hora también. Lo bueno de estos productos que cuando se desarrollan se estudia también eso, ¿no? Se hace una aplicación de producto y a nivel de ensayo de laboratorio se provoca una lluvia más o menos de unos 15 litros por metro cuadrado, justo media hora después de la aplicación, una hora después de la aplicación, 3 horas, o sea, es un estudio muy detallado en esas condiciones de laboratorio. De hecho, se hace la aplicación y a continuación pues, se simula una lluvia. Y luego después lo que se hace es analizar qué cantidad de producto se queda en la hoja. En el momento que se hace la aplicación y se produce el secado en la hoja, el producto ya está dentro. ¿Cuánto tiempo? Yo te diría que con 4 horas que pasen desde la aplicación hasta la lluvia, el producto ya no tendría ningún problema de eficacia. Mantendría su eficacia perfectamente bien. Y después lo bueno es que es muy sistémico, se mueve muy rápido por la hoja y luego pues tiene otra ventaja que es acropétalo, es decir, el movimiento del producto dentro de la planta es a proteger los brotes nuevos, las zonas nuevas de crecimiento. Dende Syngenta, con este produto reforzan tamén a súa aposta polo medio ambiente. Orondis Ultra vai na liña dos últimos lanzamentos da compañía, que deixan graos de fitotoxicidade moi baixos. Pero es un fungicida que utiliza muy pocas dosis de materia activa, estamos hablando de partes por millón de materia activa, como ingrediente activo, es el producto a nivel de mercado con menos dosis por hectárea, ¿vale? Entonces eso nos da también un grado de fitotoxicidad muy baja, ¿vale? Y un perfil medioambiental muy bueno. De hecho, para el tema de insectos auxiliares no afecta absolutamente para nada. Entonces hoy en día es el mejor fungicida para control de mildio que podemos encontrar en el mercado. El formato es un líquido, el formato es de 1 litro y las dosis de aplicación estamos hablando de 0,67, o sea, 670 centímetros cúbicos por hectárea. El volumen de agua, aquí es muy, muy, muy relativo. El desarrollo de la viña es que nos marca un poco los volúmenes de agua. Podemos trabajar desde 200 litros de agua incluso hasta 1000 litros de agua a la hora de hacer la aplicación por hectárea. Orondis Ultra desembarcou no mercado español a finais de 2023 e xa está dispoñible nos distribuidores habituais de Syngenta, pero chega avalado por un gran éxito en Portugal, onde xa foi unha ferramenta pros viticultores na campaña pasada. El año pasado hemos lanzado Orondis Ultra en Portugal, los resultados han sido muy, muy buenos de ventas. Ya teníamos 2 años de experimentaciones en el campo, en viña y tomate, y la cuestión es que vendemos muchísimo, los resultados han sido muy, muy buenos. Todos los agricultores que han probado han dicho cosas muy buenas del producto y este año seguro que van a repetir y comprar más que el año pasado. Incluso estamos haciendo esas charlas para enseñar más a la gente, demostrar las cosas y cualquier duda que tengan que la pueden colocar. Tenemos tres envases para venta, que son un envase más pequeño de 250 gramos, de 1 kilo y de 1 litro y de 5 litros. Por eso tenemos envases para los pequeños agricultores, medianos y las grandes bodegas también. A denominación de orixe Rías Baixas recibiu a visita do inglés Peter Richards, escritor, locutor galardoado e Master of Wine. Con el xa son preto dunha vintena os Master of Wine procedentes de 8 nacionalidades diferentes os que pasaron polo territorio desta DO. No seu paso por Rías Baixas, Richards visitou diferentes tipos de adegas emprazadas nas subzonas do condado do Tea, o Rosal e o Salnés. Unha visita coa que este experto puido empaparse da paisaxe e gastronomía local e sobre todo do viño desta DO, co obxectivo de ampliar os seus coñecementos e documentarse pros seus podcasts. Sobre o terreo, os adegueiros explicáronlle o significado do minifundio galego, amosáronlle o sistema de condución máis empregado na rexión, o emparrado, e puideron falar das súas variedades autóctonas, especialmente do albariño. Richards catou diferentes tipoloxías de viño, realizou catas verticais e puido enriquecerse con todo o que ten que ver co universo Rías Baixas Albariño. Como mercado, Reino Unido é o segundo destino en volume e en valor para a exportación dos viños de Rías Baixas. Foi no ano 2002 cando o mercado británico acadou este segundo lugar no ranking, posto que vén ocupando ata hoxe en día. O Diario Oficial de Galicia publicou a resolución mediante a cal se establecen as bases reguladoras da liña anual de axudas pros programas de mellora e control da calidade desenvolvidos por consellos reguladores de denominacións de calidade agroalimentaria, cun orzamento de 339.000 euros. Con estas subvencións pros consellos reguladores búscase financiar as actuacións relacionadas coa implantación e desenvolvemento de programas de mellora e control da calidade da orixe dos produtos agroalimentarios galegos, Amparados por algunha denominación de calidade. Estas axudas contribuirán a que os consellos reguladores poidan manter o elevado nivel de rigorosidade necesario na realización das súas tarefas de control. Trátase dun rigor clave para a reputación das nosas denominacións de orixe e indicacións xeográficas. Nesta liña poderán ser obxecto destas axudas as actuacións encamiñadas a dito control. Tamén se terán en conta os estudos, as investigacións e o desenvolvemento de programas para a mellora da calidade dos produtos obxecto de protección ou os gastos relacionados coa acreditación do Consello Regulador como entidade certificadora e pro seu mantemento. Ao mesmo tempo, serán subvencionables os gastos operativos e retributivos orixinados pola participación do persoal do Consello Regulador no desenvolvemento e execución dos programas de calidade, incluídas as nóminas e os gastos de desprazamento, manutención e aloxamento destes traballadores. O prazo de presentación de solicitudes desta liña de axudas remata a finais deste mes de abril. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cambados vístese de gala para darlle a benvida ao título de Cidade Española do Viño 2024. Este sábado ás 8 vai ter lugar no Auditorio da Xuventude o acto inaugural. Nel daranse a coñecer os contidos que se celebrarán ao longo deste ano partindo desta distinción. Facer, pois, bueno, o acto inaugural, ese pistoletazo de salida deste novo evento importantísimo para Cambados, para a denominación de orixe Rías Baixas, para todo o sector enoturístico e, dende logo, tamén un momento importantísimo para a Comunidade Autónoma de Galicia. Á gala, aberta ao público en xeral, asistirán profesionais e representantes das distintas actividades productivas do municipio, con ampla presenza do sector do viño tanto a nivel local como español. Ao evento tamén asistirá a presidenta de ACEVIN, a asociación que impulsa este distintivo. Vai a vir a presidenta da ACEVIN, que é a Asociación de Cidades Españolas do Viño, vamos a ter representantes de moitísimas rutas do viño de España, da Xunta Directiva tamén de ACEVIN, que están na Xunta Directiva forman parte diferentes cidades de toda a xeografía española e polo tanto vai ser un evento ben importante con moitísima xente que vai asistir aquí a Cambados esta fin de semana. Dentro da programación deseñada, o concelleiro de Enoturismo salienta a celebración da Festa do Albariño de Vitoria, implicando con ela a colectividade galega que vive en Euskadi. Esa festa do Albariño de Vitoria o 22 de xuño, que a vamos a celebrar no Centro Galego e que vai estar aquí a directiva en esta gala, eu creo que é unha actividade especial, non? Especial porque somos unha comunidade de emigrantes e eu creo que en un momento tan importante pois era imprescindible acordarnos pois de todos esos compatriotas, esos galegos que no seu momento pois que están fora. Abal entende que do mesmo xeito que no 2017 co título de Cidade Europea do Viño, este novo recoñecemento supón un gran impulso e proxección pro sector vitivinícola. Cree que é o resultado de moitos anos de traballo. Que é fruto pois do traballo de décadas, de moitísimos anos, pois de moitas corporacións municipais, de todo o sector enoturístico, dos viticultores, dos adegueiros, dos enólogos, que están a facer un traballo excepcional e que temos a enorme fortuna pois de ter un recoñecemento de ámbito nacional que vai ser pois importante para a promoción de Cambados, a promoción enoturística e temos que saber, bueno, xestionar ben este ano porque eu creo que vai ser un moi bo ano para Cambados. E destaca tamén a implicación e esforzo de todos os profesionais do sector para ter chegado ata aquí. O traballo de moitísimos viticultores, non? De moitísimas familias que cultivan a uva albariña, cada vez unha uva de maior calidade, os adegueiros, as máis de 180 adegas, os enólogos que están facendo un traballo de produción de uns viños albariños Rías Baixas dunha calidade cada vez maior, non? E eso é representativo da nosa comarca, de Galicia, da denominación de orixe Rías Baixas, e aquí dende o Concello, dende a Concellería de Enoturismo, pois temos que acompañar todo ese traballo e intentar incentivalo e que este recoñecemento sirva precisamente pois para axudar a todo o sector, e en eso estamos. Un ano redondo para Cambados que, como sempre, terá un dos puntos clave pro sector do viño entre o 31 de xullo e o 4 de agosto coa Festa do Albariño, un evento multitudinario reforzado desta volta con este recoñecemento de Acevín. Aproveitarán ademais para promocionar durante o Albariño as xornadas de escumosos de inverno para seguir traballando na desestacionalización do enoturismo. Contamos con esas xornadas de espumosos que queremos xa promocionalas no verán, na Festa do Albariño de verán. Xa vamos a anunciar a data ahora nesta gala o próximo sábado. todo, e queremos que se convirta non, ese gran evento do inverno, pois para atraer máis visitantes, sobre todo nos meses de época baixa, que é cando xullo e agosto, pois dende o punto de vista logístico xa é moi difícil atraer a máis turistas, pero sí que no verano hai unha oportunidade, temos que seguir traballando en esa liña e seguir buscando a excelencia, é dicir, seguir traballando como ata ahora todo o sector enoturístico, e a promoción é fundamental. Na pasada edición destas xornadas de Escumoso, celebradas a mediados de decembro, participaron 13 adegas, incluindo tamén unha zona gastro con propostas de Yayo da Porta e diferentes actuacións musicais. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôtie à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. O Consello Regulador das Indicacións Xeográficas das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia estivo presente na última edición do Galicia Forum Gastronómico en Expo Coruña. Contou cunha caseta expositora no espazo de Agacal, iniciativa da Axencia Galega da Calidade Alimentaria. Dende alí ofreceron ao público unha selección das augardentes e licores tradicionais de Galicia gañadores das Catas de Galicia nos anos 2022 e 2023. Ademais, baixo o lema Non tragues con todo, que fai referencia á campaña de promoción do Consello Regulador, impartíronse dúas catas comentadas con maridaxes presentadas por Sonia Otero, enóloga e vicepresidenta do Consello Regulador, e José Manuel Mayón, cociñeiro embaixador das experiencias de calidade de Agacal e chef do espazo gastronómico Remollo. En ambas actividades catáronse tres augardentes de bagazo de Galicia, un de Albariño, un de Godello e outro híbrido do Ulla, un bagazo de Galicia envellecido e un aguardente de ervas de Galicia, así como licor café de Galicia e un licor de ervas. Con todo, as maridaxes foron diferentes en cada degustación. Na primeira cata da mañá acompañáronse os destilados con torta de Santiago, mentres que na cata da tarde, ademais da torta de Santiago, houbo dous produtos da IXP Castaña de Galicia, crema de castaña de Galicia e castaña de Galicia caramelizada con tofe. As augardentes e licores tradicionais de Galicia tamén estiveron presentes en forma de xeado, grazas ao show cooking de Brígida Hermida da xeadería Xearte Brigitte de Santiago de Compostela. Nesta actividade da Deputación da Coruña presentouse un prato moi orixinal, un xeado de licor café de Galicia acompañado con nata e ovo. Estas tres actividades foron todo un éxito, xa que ademais de encher todas as prazas, demostraron ao público asistente o amplo uso e a adaptabilidade das augardentes e licores tradicionais de Galicia na gastronomía. Ademais, puideron aprender tanto nas actividades como na caseta as características destes destilados 100% galegos e as funcións do Consello Regulador. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Syngenta. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, loxística e transporte porta a porta, con dispoñibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 O algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Zorvec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria. en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Sohaga.